Camiño sempre foi internacional, sempre veu xente de todo o mundo, é unha das grandes éxitos deste camiño, a convivencia de culturas, xa desde o pasado. Non concibo o camiño sin internacionalidade. Este tipo de eventos contribúen esencialmente tamén a que a poboación local tome conciencia do que hai. Tome conciencia do que ven a xente, do que ven buscando a xente aquí, e o que se pide a xente daqui. Eso é nada máis que autenticidade e sostenibilidade. A sostenibilidade é que a xente local sinta isto como propio, sinta que isto é rentable, que pode vivir del, sinta que trae melloras en todos os aspectos da súa vida e que tamén seamos conscientes, os de fora, que todo ten un límite. Para que os camiños e este camiño sigan sendo que foron sempre, hai que acougar, hai que obsesionarse máis por criterios cualitativos que por criterios cuantitativos. Penso que todos os centros de ensino primario, secundario, da zona, teñen que volcarse nesto. Os nenos de hoxe van a ser os homes e mulleres de mañá para que sexan capaces de amar, querer, respetar o que teñen e de explicarlo. O que ven aquí ven buscando algo. Ese algo hai que respetarlo e darlo. Pero o primeiro que tens que facer tamén ti é respetarte ti e respetar o que tens.